Boas, estresadas. Voltamos con outro vídeo para o noso diccionario. Nesta ocasión, o palabra empeza coa letra C, de chan pajañento. E non, non estamos falando dun fregachans, tipo do limpio ou las tres brujas. Para comenzar, o chan, segundo a Real Academia Galega, é unha superficie que pode ser pisada polas persoas e polos animais e que pode servir de apoio para as cousas. E pegañento significa que se pega con facilidade aquilo co que entra en contacto, ou seja, unha superficie que non nos solta por nada do mundo. Que ten que ver que igualdade? Pois moi ben, o concepto de chan pegañento ven sendo unhas forzas que manteñen as mulleres ben pegadas á base da pirámide económica, que ven sendo esta. Sí? O dito en formas de persona, nos traballos máis precarios e peor pagados e valorados. Ostras, tía, pero forzas son moi tipo Star Wars, non? O que pasa é que aquí a forza non acompaña, máis ben pesa. Por que digo que pesa? Porque fai que as mulleres se sintan na obriga de cuidar sempre das súas familias e incluso das familias das súas parellas. É máis parecido a cando entramos nun piso, vamos á cociña, poñemos a man na encimera e quedas empejado e non damos quitar. Despois pasan estas cousas. Ademais, falando xa do mundo laboral, a que home nos preguntaron se tiñamos pensado ter crianzas? E as mulleres, cando son novas, non vos preguntan se tedes parella, se tedes pensado ter fillas ou fillos, e cando sodes máis maiores, non vos din aquilo de... E tes fillos? Por que pensades que o din? Bueno, deixo vos esta reflexión para que pensades un pouco sobre o chan pegañento. Voltamos para a semana ca letra de... Chao!